Moi boa tarde, coruñeses e coruñesas, benvidos a este encendido de Nadal tan especial e hoxe cun pouco máis de frío que o ano pasado e un pouco máis de agua. Quero dar a benvida a todos os compañeiros e compañeiras da corporación, concelleiros e concelleiras que me acompañan, o resto da veciñanza, e moi especialmente a aqueles que representan os servizos esenciais quenes nos estiveron coidando durante estes meses tan difíciles e que hoxe están aquí representando a estes sectores, polos sanitarios, a doutora Belén Iglesias Francesc, a representante do transporte sanitario do 061, María del Carmen Vázquez Lema, a Carlos Otero, cabo do Servizo de Bombeiros da Coruña, Silvia Teijido Insua, da Policía Municipal, Ana María Ares Vilariño, de Protección Civil, Alberto Couselo Calviño, en representación da Compañía de Tranvías e dos conductores de autobús,
Manuel Sánchez Quindimil, por Teletaxi, e Antonio Vázquez Ramos, por Radiotaxi. Álvaro Pérez Sancho, voluntario do Servizo Municipal de Voluntariado da área de participación. Ana María García Becerra, caixeira do supermercado Gadis de San Agustín, en representación dos caixeiros e caixeiras. Leonardo Tomé Rodríguez, placeiro do Mercado del Viña, en representación dos mercados coruñeses. María Teresa Regueiro de Quida, directora do Equipo Municipal de Inclusión Social, ATT, a Regla Dávila, da Consellería de Benestar Social. Moitas grazas. E a Luís Recouso, representante dos traballadores do Servizo de Limpeza Viaria. Queremos agradecerlles de corazón a todos eles, a todas elas que hoxe nos acompañen neste encendido navideño. Vai tomar a palabra en representación de todos eles Ana María Ares Vilariño. Es para mí todo un honor poder participar en un acto tan importante como este. Encender las luces de Navidad de este año no es cualquier cosa. Hace más falta que nunca dar un poco de luz y difundir el espíritu navideño más necesario que nunca. Serán estas unas Navidades muy distintas, pero serán también Navidades. Sé que todos estáis cansados después de 8 meses muy duros. Quiero que sepáis que no habéis estado solos, que fuimos un montón de las personas, os estuvimos acompañando. Un ejército de sanitarios, de personal de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, de profesionales de emergencias y de otros muchos sectores aquí representados, y también de los voluntarios de Protección Civil, que hemos estado siempre ahí para haceros la vida un poco más llevadera. Y ahí seguiremos, pase lo que pase, porque es nuestra vocación. Hoy arrancamos oficialmente la Navidad. Disfrutarla mucho, porque os lo merecéis más que nunca, pero disfrutarla con cabeza y con la mayor de los cuidados, porque es la única forma de pasar página cuanto antes. Hagámoslo bien, para que en las próximas Navidades podamos recuperar todos los besos que se nos han quedado por el camino y que tanto nos merecemos todos. Hagámoslo bien, para poder recuperar cuanto antes todos los abrazos perdidos. Os deseo, entre todos, una muy feliz Navidad. Moitas grazas, Ana. Lembraba antes, asomada a ventana, que hai xusto un ano proxectábamos sobre esta fachada do Pazo Municipal un precioso conto que iniciaba os festexos de Nadal. Aquela historia animada, aquel videomapping chamado A Estrela da Ilusión, protagonizado pola pequena Sabela, incidía na posibilidade que teñen as crianzas de lograr os seus soños e deseñar o seu futuro se teñen perseverancia e ilusión. Iniciábamos daquela un ano cargado de proxectos e cargado de ilusións, pero de súpeto todo cambiou. A maior pandemia do século arrasou o mundo, arrasou o noso mundo. Aquelo parecía un soño, un guión cinematográfico, algo impensable. En poucas semanas quedábamos todos nas nosas casas confinados, recluídos. Dende as nosas xanelas e balcóns saíamos a aplaudir o esforzo das mulleres e homes como os que hoxe nos acompañan aquí, que lonxe de se amedrentar ante unha amenaza invisible e letal, ían traballar para coidar as persoas enfermas, para manter a seguridade, para nutrirnos de produtos básicos ou para limpar as nosas rúas, para acompañarnos nos desplazamentos, os nosos traballos. Foron e son os nosos heroes e heroínas. Deles e delas aprendemos moitas cousas, pero, sen dúbida, a máis importante é que xuntos somos máis fortes que calquera inimigo. Decía Charles Dickens que a morte, os incendios e os roubos fan a todos os homes iguais. E é que nesta pandemia todos somos iguais.
O virus non fixo distinción de raza, sexo, de ricos ou de pobres. Todos fomos igual de vulnerables ao microbio, sen distinción. Quixera que todas e todos os que estamos presentes lles rendésemos unha homenaxe ás persoas falecidas. Máis de 1,5 millón en todo o mundo, máis de 45.000 en España, máis de 1.200 en Galicia. Por todos vós, os que xa non estades connosco e polas vosas familias, este Nadal estaredes sempre nos nosos pensamentos e no noso corazón. E quixera tamén renderlles unha homenaxe a todos os sectores que hoxe, como dicía, me acompañan para acender este Nadal. A todas e todos os que loitaron en primeira liña, aos que fixeron posible que moitos puidesen quedar na casa para evitar unha maior propagación da pandemia. A policías, bombeiros, profesionais de protección civil, funcionariado municipal, enfermeiras e enfermeiros, médicas e médicos, persoal traballador do servizo de limpeza, recollida e tratamento de residuos, supermercados, farmacias, quioscos, autobuses, taxis. Moitas grazas, grazas a todos en nome de toda a cidade da Coruña. Un ano despois de aquel encendido onde esta plaza estaba chea de xente, de nenos e de nenas, encendemos este Nadal, pero queremos tamén que durante estas datas poidades seguir desde todos os fogares as actividades programadas. Por mor das restriccións sanitarias será un Nadal diferente, un Nadal no que temos que coidarnos os uns aos outros, asomados outra vez dende os nosos balcóns, as nosas fiestras ou as nosas terrazas. Temos que cumprir estas normas para vencer na guerra contra o COVID, pero isto non significa que non poidamos gozar do Nadal e por iso pídovos que fagamos deste un Nadal seguro pero igual de ilusionante, un Nadal que compartamos coa nosa veciñanza nos nosos barrios. Así farémolo. Teñamos a ilusión e esperanza nun Nadal do que sairemos xuntos desta horrible pandemia. Os coruñeses e coruñesas demostramos que podemos derrotar calquera adversidade. Así ocorreu ao longo da nosa historia e así seguirá ocorrendo. Fagámolo posible, pero tendo en conta que esta loita non rematou. Debemos ser pacientes e seguir as recomendacións sanitarias un tempo máis. Demostramos ser unha cidade exemplar. Estou segura de que tamén daremos exemplo de novo. E quero lanzar unha mensaxe de apoio a todos os sectores que o están pasando mal como consecuencia das restriccións sanitarias. E fago e lanzo esta mensaxe xunto ás miñas compañeiras e compañeiros da corporación porque é unha mensaxe de todos e de todas, non só do goberno local. Así o demostramos todos xuntos. Soubemos da importancia de deixar do lado as diferenzas lexítimas, as diferenzas políticas para combatermos nesta loita. Quero tamén agradecerlles a eles e a elas todo o traballo feito durante este ano e toda a axuda prestada ao goberno local nesta loita. E pedirvos tamén que sigamos xuntos e xuntas porque non imos deixar a ninguén atrás. En unha tarde como a de hoxe, con mensaxes tan importantes, non quero esquecer nesta mensaxe de inicio do Nadal as persoas máis importantes para nós, as nosas pequenas e as nosos pequenos. Quero agradecervos sinceramente o voso comportamento. Destesnos unha lección que nunca esqueceremos os maiores. Obrigados a permanecer na casa durante meses, adaptástesvos mellor que ninguén á situación provocada polo virus. A vosa envexable imaginación voou durante o confinamento. O voso sorriso desde o balcón era o maior tesouro para os homes e as mulleres que se dirixían aos seus traballos. Este ano gañastes con fartura os mellores agasallos que traerán os nosos magos. Acendemos o Nadal, Nadal que viviremos asomados desde os nosos fogares porque a todos os barrios da cidade chegarán estas estrelas en forma de luces e de cores. En todos os barrios haberá caixas de correos reais, en todos os barrios haberá animación das rúas e, por suposto, a todos os barrios chegarán os Reis Magos.
Hai un ano era a estrela da ilusión e este ano queremos poñer tamén en valor a sustentabilidade, o planeta, as nosas estrelas. Coidémolas e coidemos tamén as nosas ilusións. Gozade do noso planetario e de todas estas ilusións en forma de luz. Asomádevos ao Nadal, asomémonos ao Nadal. Moitas grazas a todos e a todas. Feliz Nadal.
Thank